castelo é unha fortificación singular sobre o cañón do río Lor, singular a todos os niveis. Supoñía un reto para poder coñecer un pouco a historia daquelas mulleres e daqueles homes que habitaron o territorio antes que nós. Nun principio, aquí vedes as sondaxes feitas, o que pensábamos era, vale, pois isto é unha fortificación alto medieval. De feito, na propia ficha de patrimonio, que non foi feita por nós, estaba recollido así, porque claro, está aquí metido no medio da nada, sobre o cañón do río Lor, con semellante muralla que se conserva en parte en pé, eses fosos excavados en pedra, e hai minas de ouro, minas de ferro, cousas ao redor. Isto é alto medieval, isto está aquí polo ouro probablemente. Outros compañeiros que fomos falando ao longo do tempo despois defendían, bueno, pois ese século 3 antes de Cristo. A día de hoxe, visto todo, sinceramente pensamos que nunca chegou a acabar de ser construída esa parte da muralla, que, vamos, excedería os 6 metros. Era unha muralla moi ben feita, estaba planificada, que foi o que vimos aquí, tiña, como vedes, contrafortes. Está colgado literalmente sobre o cañón do río Lor, que é o que vemos aquí, como precisamente vai o río todo por debaixo, e isto está enclaustrado totalmente en ladeira. O que sabíamos ao principio era que había un tramo de muralla aínda á vista, que era o que se vai vendo aquí no vídeo, que medía en torno a 3 metros e pouco de ancho, ese tramo de muralla que estaba ali á vista, que o que vedes aquí, entón era o que, en certo modo, ilusos, esperábamos que fora ser unha muralla de en torno a 3 metros, 4 metros como moito. Como vedes aí, ao principio era de 5,5 por 3 metros, porque ao final a muralla foron eses 6 metros de muralla que contamos. Quedamos moito máis desconcertados do que pode haber aínda por aí abaixo dese cemento. Como digo, un xacemento que ten un 40% de desnivel. Ninguén vive nun 40% de desnivel. É o último sitio que pensarías onde situarte, onde ir para vivir. Por eso probablemente esa muralla, que foi o que pensamos desde o principio, se conservaba tan ben porque ninguén máis recupou ese lugar, e tampouco os veciños, que de feito, bueno, mencionaban por aquí, hai canteiras de pedra moito máis accesibles que ir a buscar a pedra que estaba ali preparada. Valía a pena traballar novas canteiras antes de que ir ali a coller as pedras afeitas. A nós serviunos, pois, por un lado, intentar facer unha reflexión sobre a nosa historia máis reciente. Entón, xuntámonos e falamos de cousas que para este pueblo foron tan importantes, como a chegada da auga, da traída da auga, como o teatro, como a historia musical que está tan ligada aquí a Salcedo, cousas como aquela característica que máis nos importa a cada persona da identidade do noso pueblo, e todo eso sirve para recoñecer e para homenaxear a toda esta xente que estuvo aquí antes que nós, e que, pois debido a como eles e elas foron vivindo, pois nós hoxe somos o que somos. Son en total 3 liñas de fosos diferenciados, que non sabemos a potencia que teñen. Supoñemos que unha potencia tremenda visto a cantidade de muralla que hai, porque esa pedra saiu de algún lado e estamos casi seguros que é a pedra que están sacando do foso. Escavan foso, meten para a muralla. Por dentro, para poder vivir nesta locura, o que fixeron foron socalcos, porque senón era imposible estar ali dentro. Socalcos tal cual o que se fixo para a viticultura heroica de toda a vida nas Ribeiras Sacras. É un exemplo a seguir por moitas situacións que se fan en este momento en toda Galicia.
e espero que podamos continuar colaborando en anos vindeiros e que isto vaya a máis cada vez. E sobre todo, bueno, pues agradecer toda esta investigación que está a facer aquí, toda a xente que está traballando, desde Árbore a Sosegago, ao Concello, a toda a xente que participa en isto, que continúen con esa ilusión, que non a perdan. Nós estamos apostando por un modelo de arqueoloxía que é a arqueoloxía en comunidade, en donde pois a xente que forma parte do territorio pois ten un peso importante en todo este tipo de proxectos. Subir a autoestima como pobo, saber tamén coñecer a nosa historia, saber de onde vimos, o que somos e tamén a onde vamos, e por outra banda, pois a creación dunha serie de recursos visitables a nivel turístico que evidentemente pois teñen que redundar pois económicamente no noso concello. Gracias a xente que estamos aquí todos os días, que facemos comunidade, que vamos construindo a nosa vida para que os que veñen detrás teñan memoria